e benvidos ao 45º Foro Internacional de Tendencias Estratéxicas Globais. Hoxe analizaremos a situación actual e os últimos cambios acadados nos últimos anos. Señora Presidenta dos Estados Unidos, benvida. Señora Xefa da República Popular China, benvida. Señora Presidenta de India, benvida. E señora Presidenta de Rusia, benvida. Señora Presidenta dos Estados Unidos, ten vostede a palabra. Señora Presidenta, señores presidentes e xefas de Estado, como cada ano compraten estar e formando parte deste foro para expoñer esa nación no que se refere. No noso caso en concreto son nos últimos anos e para mostrar a situación actual, co obxecto de seguir avanzando nas investigacións e facer fronte aos retos que se presentan. Para isto, acompáñennos máis reportados científicos e investigadores do país, que a súa vez forman parte do grupo de asesores do Goberno e do grupo sanitario de saúde. Eles serán os que tomen todas estas cuestións. A transformación digital baseada na interrelación de millóns de datos a través de moi diversos sistemas e a inteligencia artificial impulsaron nas últimas décadas os avances dos que hoxe en día desfrutamos. O fluxo de datos de saúde xunto con datos de outras fontes relevantes permiten ter unha imaxe heteroxénea e altamente personalizada de cara á saúde dos individuos. Os sensores invisibles e sempre activos integrados en distintos dispositivos que poden xerar, recopilar e compartir datos permiten ter información precisa en todo momento e actuacións moito máis e ter un coñecemento individualizado sobre a saúde dos individuos. Isto supuxa atencións máis específicas e consultas máis precisas de cara á saúde dos individuos. O intercambio de datos en tempo real non só nos dá a posibilidade de levar a cabo microintervencións en tempo real, senón tamén de adiantarnos as enfermidades, algo que é fundamental, sobre todo nos casos máis graves. Levamos anos traballando co objetivo de identificar o máis temprano posible os riscos para a saúde, o que resulta en menos enfermidades e menos graves, e, en xeral, no benestar da sociedade. Na actualidade, por exemplo, en vez de levar a un neno que ten unha infección de oído a un centro médico, podemos facer unha proba diagnóstica no fogar e, a través das plataformas de datos, verificar o diagnóstico, solicitar o recito e recibir en casa as medicinas a través dun dron. Incluso, en moitos casos, a infección xa non se materializa, posto que o problema identifícase e abórdase antes de que aparezan os síntomas. O máis relevante, sen dúbida, é a cada vez maior perfección dos nanochips e nanosensores para detectar enfermidades. Esta nanotecnoloxía permite-nos desenvolver un conxunto de dispositivos de diagnóstico que cada vez poden detectar cantidades máis pequenas de proteínas ou outras sustancias asociadas coa mirada de parte de enfermidades e, en moitos casos, erradicalas case por completo, como o cancro e a diabetes, e adiantarnos a outros. Coa inyección destes nanorobots que navegan por noso torrente sanguíneo, podemos non só diagnosticar múltiples problemas, senón tamén reparar os danos producidos por numerosas enfermidades. No campo das próteses das últimas décadas houbo grandes avances, tanto para os membros superiores como para os inferiores. As próteses robóticas ou biónicas cas que contamos hoxe en día aseméllanse completamente ás reais e son dunha enorme calidade. Corpos orgánicos con dispositivos non orgánicos, como mans biónicas, ollos artificiais ou pés dinámicos son unha realidade. Dende os estudios feitos por investigadores da Universidade de Brigham en Estados Unidos, levamos moitos anos traballando na creación e mellora de próteses intelixentes que, a través de sensores, permiten adaptar as próteses á demanda de cada individuo. A implantación destes dispositivos cibérnicos posibilita tamén que un médico poda realizar cirurxías de emerxencia dende a outra punta do planeta sen moverse da súa oficina ou do seu hospital. Só necesita unha conexión rápida de internet e un par de ollos e mans biónicas. A creación de oso artificial para regenerar os osos dentro do corpo humano permitiunos superar algúns retos e limitacións que hai unhas décadas non existían. Moitas gracias polas súas achegadas. Señora Xefa do Estado da República Popular China, neste caso, é a súa quenda. Señora Presidenta, señoras Presidentas e xefas de mesa, e para nós tamén é unha honra estar aquí, facendo un avance dos últimos balances tecnolóxicos que estamos a empregar, e sobre os cales os nosos científicos seguen investigando na procura dunha maior utilidade para o cidadán.
No meu caso, acompáñame un grupo de científicos que está traballando xunto con centros de investigación científica de outros países en distintos terreos vinculados á tecnoloxía. Na actualidade, millóns de nanobots conectan os nosos cerebros directamente á nube, o que nos permite mergullarnos totalmente nunha realidade virtual a través do noso sistema nervioso. Deste xeito, todas as nosas funcións cerebrais, xeración de redes motoras, percepción sensorial e pensamento consciente experimentan unha gran expansión na nube. E coa axuda destes nanobots, a través de inteligencia artificial, podemos reencarnar persoas. Enviamos nanobots ao cerebro das persoas e extraemos o recordo dos seres queridos. E con formas de ADN do defunto creamos unha versión virtual. Pódese dicir que no 2050 todo está conectado á nube e a internet. Nada se escapa deste entorno virtual, ni sequera os nosos soños. O máis sorprendente en canto aos avances na tecnoloxía son as viaxes espaciais e o turismo espacial. Evidentemente, só para as grandes fortunas. Compañías de foguetes como Blue Origin, de Jeff Bezos, SpaceX, Elon Musk ampliaron na última década as súas inversións e os seus esforzos o suficiente como para que o turismo espacial sexa factible na actualidade. Así, alguén que pode pagar 100 millóns de dólares pode pasar unha semana en órbita. Pero creemos que nun futuro próximo conseguiremos abaratar o custo e que sexa factible a un maior número de persoas. Os coches autónomos supuxeron tamén un enorme progreso, pero imagino que os meus compañeros da India poderán falarlle con máis detalle do tema despois. En canto a enerxía renovable a nivel tecnolóxico, numerosas compañías levan anos traballando para chegar a un gran avance enerxético, xenerando electricidade a escala de servizos públicos a través da conversión de enerxía térmica oceánica. Na actualidade, este tipo de enerxía ten un papel crucial no campo enerxético, posto que é unha das fontes de enerxía renovables máis grandes do mundo e unha das poucas fontes de enerxía constante disponible. Día e noite todo. Os progresos en canto a robótica e inteligencia artificial xa son coñecedores vostedes dos destacados adiantos que levamos acadando nos últimos anos, porque foron o principal punto sobre o que versou a nosa exposición en anos anteriores neste foro. Así que, nesta ocasión, queremos centrarnos nos progresos que fixemos con respecto á tecnoloxía robótica aérea. Os últimos avances neste campo permítenos ter ao noso alcance calquera lugar do mundo, a profundidade das minas, lugares que ata agora considerábamos virxes e inaccesibles. A construcción de drones e robots multifuncionais e dotados con tecnoloxía láser de alta precisión fai posible que podamos escanear calquera zona, crear un mapa 3D del e coñecelo con total fidelidade. Moitas grazas polas súas contribucións. Señora xefa do Estado da India, neste caso é a súa quenda. Señora Presidenta, señoras presidentas e xefas de Estado, entusiasma-nos estar este día aquí compartindo con estas grandes nacións un proxecto tan especial e determinante para o ser humano como é poñer en común os diferentes campos máis relevantes da ciencia. Nos levamos anos traballando en torno ao transporte e realmente anos neste terreo son realmente asombrosos. Este ano, xunto comigo, veñen 4 expertos no mundo do transporte, os cales nos últimos anos presentaron numerosos proxectos de investigación e innovación neste contexto e foron premiados polo Consello Internacional de Ciencia tras os seus últimos achados. Os máis importantes avances en canto ao transporte son os levados a cabo no Hyperloop, posto que conseguimos aumentar a velocidade do disparo das cápsulas polo sistema tubular, ata agora de entre 800 e 1000 km por hora, o que posibilita e acurta notablemente o tempo dos desplazamentos entre os destinos. Os vehículos aéreos autónomos experimentaron tamén na última década unha gran evolución no transporte de persoas cara aos seus destinos, en rutas directas, reducindo cada enormemente os tempos de viaxe. En áreas urbanas contamos con modelos especialmente deseñados para unha mobilidade aérea urbana, controlada a través dun centro de comando da cidade intelixente. Os vehículos autónomos e o seu depregamento xeneralizado por todas as cidades son un claro exemplo de eficacia autónoma e de mobilidade intelixente. Comunícanse entre sí coas infraestructuras intelixentes e cos clientes, recopilando cantidades masivas de datos para impulsar unha maior eficacia mentre se moven polas cidades. Entre os vehículos autónomos contamos con plataformas como as Overbikes capaces de transportar unha persoa, aliviando así o tráfico das rúas para viaxes a curta distancia. Para desplazamentos máis longos e para aquelas persoas con maior poder adquisitivo, conseguimos incrementar a velocidade dos jets hipersónicos,
podendo chegar de Nova York a Londres en menos dunha hora. Pero, en xeral, o mundo da aviación está se vendo favorecida de maneira notable para a fabricación de avións cada vez máis rápidos, máis fortes e mellor equipados para manexar estas altas velocidades. Pero o presente do transporte levou consigo ter en conta novas fontes de enerxía, novas infraestructuras e tecnoloxía inteligente cada vez máis precisa. Pero outros exemplos de vehículos que forman parte do noso día a día son trenes autónomos suspendidos circulando polas ruas das cidades, autobuses autónomos e incluso vehículos de lanzamento para aproveitar a velocidade dos voos espaciais e levar rapidamente a xente por todo o mundo. Hai unha década, os custos do desenvolvemento destes vehículos e a súa aplicación era para moitos países disparatado, pero afortunadamente avanzamos neste campo e hoxe en día todas as cidades están dotadas da meirande parte destes recursos e os cidadáns teñen un fácil acceso a eles. Durante décadas, a ineficacia de transporte custa a economía global centos de miles de millóns de dólares ao ano. Sen embargo, a reducción drástica de automóviles supuxo unha diminución radical do gasto, así como a cima de métodos de transporte máis limpos e máis eficaces. Señora Presidenta de Rusia, neste caso é a súa quenda. Señora Presidenta, señoras Presidentas e xefas de Estado, agradecemos a invitación a este foro un ano máis co obxecto de poñer sobre a mesa os problemas da actual situación con respecto ao medio ambiente. Estamos a seguir levando a cabo proxectos e medidas de grande calado para mellorar a situación e facelo máis sostible e habitable. No meu caso, acompáñame un grupo de investigadores técnicos en ciencias ambientais, que levan décadas reunindo información e datos, así como traballando sobre o ambiente e o deterioro ambiental, na procura de ferramentas que axudan a mellorar e salvar o medio ambiente. A medida que a conversación sobre o cambio climático se intensificou, a adopción de medidas converteuse nunha necesidade para salvar o noso planeta a través da tecnoloxía ecolóxica. Nas últimas décadas, distintos estudos amosaron que máis da metade dos consumidores daban prioridade a facer negocios con aquelas empresas que eran respetuosas co medio ambiente. A partir de aí, estes comenzaron a prepararse para implantar a tecnoloxía verde. O noso país leva anos pasando por graves problemas. Grandes cidades como Tokio, Venecia, San Petersburgo, Nova Orleans poden quedar mergulladas nas vindeiras décadas. E esperamos que calquera ano o Polo Norte se acabe derretendo durante a tempada de verán. Por iso, é primordial manter a conversación de cambio climático na acción contra o cambio climático. A tecnoloxía limpa é a única opción. Os custes de enerxía solar e vehículos eléctricos contribuíron nas últimas 2 décadas a afastarnos dos combustibles fósiles e a implantar tecnoloxías ata agora descoñecidas, como a fotosíntesis artificial. Pero o impacto máis significativo da tecnoloxía verde tivo lugar nas industrias do transporte. Empresas como Jetson foron pioneiros a hora de ofrecer formas seguras e competentes de transporte eléctrico, o que nos permite na actualidade levar un estilo de vida ecolóxico e saudable. A medida que se foron investidos millóns de dólares na industria da enerxía solar foi astronómico, o que supuxo unha maior eficiencia de saída. Tamén temos vehículos 100% de baterías e enerxía. Por outra banda, temos vivendas, edificios comerciais e principalmente aliméntanse de fontes de enerxía renovables e grazas tamén a infraestructuras creadas para elo. Os grandes avances en tecnoloxía inteligente e móvil permitírenos tamén acadar un presente emocionante para a industria enerxética. Os consumidores podemos ter un control cada vez maior sobre a enerxía e beneficiarnos del dunha nova xeración de ferramentas de eficiencia enerxética. Ademais, os fogares intelixentes, así como os electrodomésticos intelixentes, tamén nos permiten aforrar inxentes cantidades de enerxía. A industria de tecnoloxía verde tamén supuxo que se poden implantar formas máis limpas de eliminar os residuos, a auga producida e os lodos de perforación. Moitas destas figuras céntranse na análise de datos así como na comunicación.
Agora, como xa terminamos, vamos facer un pequeno debate e unhas cantas preguntas. Temos un problema. Numerosos grupos de manifestantes intentan asaltar o edificio. Compre sacar o antes posible de aquí a 60. Señora Presidenta, nos informan desde seguridad que hai un gran grupo de robots intentando asaltar el Congreso. E que sugiere que fagamos? Seguir el protocolo establecido. En primeiro lugar, serán evacuados os presidentes, sairán pola porta de atrás desta sala. A continuación, serán dirixidos pola galería subterránea número 4 ata o heliporto, onde os estará esperando un helicóptero custodiado polo CNI. Y ahí serán trasladados hasta la base aérea de Catro Ventos, escoltados por el Ejército del Aire. Una vez aterran, haberá 4 helicópteros do exército dos seus respectivos países esperándoos para trasladalos inmediatamente aos seus países. E eu? No tenemos ninguna orden para usted. Entón, procedan a evacuar os presidentes. E a min, que Deus me pille confesado.